Estas penas son testemunho do inicio da civilización en Galicia. Dende hoxe forman parte do Parque Arqueolóxico de Arte Rupestre Erto nos montes pontevedreses de Campolameiro. Son 22 hectáreas nas que os nosos devanceiros debuxaron as súas mensaxes en pedra hai milleiros de anos. O parque permite visitar 28 destes petroglifos e inclúe tamén a reconstrucción dunha aldea da Idade do Bronce e un centro de interpretación con forma de grande rocha de 3.500 metros cadrados. Como lles dicíamos ao inicio, dende hoxe xa se pode visitar nas proximidades de Pontevedra o Parque Arqueolóxico de Arte Rupestre, un paseo polas orixes da civilización en Galicia que reúne a maior concentración de petroglifos ou dibuxos prehistóricos en pedra da nosa xeografía. Ocupa 22 hectáreas de terreo no concello de Campolameiro e atalimos en directo para que nos amose Loreto Fernández. Boa tarde, Loreto. Sabemos que estás co alcalde da localidade, pero que amosa ese parque? Boa tarde, pois 4.000 anos de historia, un impresionante paraxe natural de 22 hectáreas e un conxunto de petroglifos de primeiro orde a nivel europeo. Como decía Xavier, está o alcalde de Campolameiro, Julio Sañás, o que hoxe vemos especialmente radiante. Alcalde, moi boas tardes. Hola, moi boas tardes a todos. Por suposto que é un grandísimo día de alegría, non só para mí, senón para todo o pobo de Campolameiro, porque ve feita realidade un soño que levamos detrás del moitísimo tempo. 16 anos, non? Ou algo así. Pois aproximadamente 15-16 anos foi cando se decideu por primeira vez que había que buscar algunha fórmula para que os petroglifos se conservaran e poder perpetualos a través da historia. Ese foi o noso traballo ata ahora. Como dicía antes na propia inauguración, que vai a marcar un antes, un hito na nosa historia, un antes e un despois. Ábrensenos unhas perspectivas de futuro para toda a sociedade de Campolameiro, para todos aqueles que queren vir a axudar económicamente como empresarios, é dicir, para darlle a todos os visitantes esos 80.000 que pensamos ter no medio entre nós, pois outra forma de que non só vexa petroglifos e cultura, senón que se pode aproveitar a natureza impresionante que ten o corazón do Lérez. Nada máis bonito que o río Lérez a toda a redonda. Bueno, un centro de investigación de referencia para estudosos e tamén para profanos, non? Dende logo que sí, dende nenos que empezan a saber o primeiramente o que é algo da prehistoria, pasando por os que lle gusta máis ou menos. Unha das grandes ilusións que nós temos ahora é habilitar ese laboratorio de investigación e de estudio que necesitan esas pedras que nos deixaron, como ben dicías ao principio, os nosos antergos de 4.000 anos atrás. Ben, alcalde, pois noraboa e moitísimas gracias por atendernos. Gracias a vos e que se ha visitado este centro por todos aqueles amantes da cultura e amantes da natureza. Moi ben, pois agora unha información práctica. A entrada ao parque custa 6 euros, pero tamén hai tarifas reducidas para grupos, tamén para visitas escolares que sen dúbida van vir moitísimas por aquí. Imos coñecer agora algún detalle máis deste novo parque que se abriga as súas portas ao público. Viaxamos 4.000 anos no tempo, a época en que os nosos antergos utilizaban como medio de expresión os gravados en pedra de figuras xeométricas ou escenas de caza, guerra e equitación. A porta de entrada ao novo parque é este centro de interpretación de arte rupestre. O edificio semisoterrado, metáfora dunha gran rocha, expón de xeito didáctico e moi espectacular as claves para comprender os gravados cunha forte carga simbólica. Las ideas que queremos transmitir dentro de la exposición son 4 o 5. Realmente lo que queremos es que el visitante entienda que este era un sistema de comunicación, un sistema para transmitir información y a través de este arte rupestre podemos entender muchos de los códigos simbólicos, muchos aspectos del mundo imaginario de estos hombres y mujeres de la Edad del Bronce. Entramos xa no parque de 22 hectáreas en plena natureza. Unha rede de sendeiros sinalizados guíanos polos 28 petroglifos que podemos visitar, dos case 100 concentrados aquí en Campolameiro. Parada obrigada na laxe dos Carballos e na recreación desta aldea da Idade de Bronce da que datan a maioría dos gravados. O que van a facer é iniciar a creación desa rede galega de parques arqueolóxicos que se vai a complementar en Ourense coa cultura castrexa, con megalitismo, na Coruña, na provincia da Coruña, en Ourense, en Lugo coa cultura romana. Isto está dedicado esencialmente á cultura rupestre, o que se trata de poñer en valor algo que temos aquí, que forma parte da nosa identidade, que forma parte da nosa cultura e ademais queremos que se converta nun centro internacional. 16 anos para facer realidade un proxecto que custou a Xunta
Xunta e o Ministerio de Fomento 10 millóns de euros. O parque estará aberto de martes a domingo con posibilidade de visitas guiadas mesmo nocturnas, con cea incluída, e é que, din os entendidos, é pola noite cando mellor se aprecia este gran legado que agora podemos contemplar e disfrutar.